Moi boas, que tal? Boa tarde, boa noite, boa tarde, a estas alturas de anos non saben que dicirse boa tarde, boa noite. Eu diría que tarde, porque aínda hai luz. Nada, estamos aquí na última xornada 20 está mal, é xornada 21, está mal o letreiro. Día 20, xornada 21. Última xornada da Liga, empezamos o 20 de xaneiro, estamos a 20 de xuño, 5 meses despois, aquí resistimos. Anda por aí Puskis Celta, que foi o primeiro que chegou, Ampefi, bueno, benvidos o último encontro que imos ter nesta liga lloguesa. Xa levamos, xa digo, esas 20 xornadas, ou sei 21, aínda que está aí o mal o rótulo. Máis de 100 partidas, máis de 24 persoas que puntuaron unha vez, en fin, ao longo destes 5 meses, evidentemente, foron moitas horas, esta hora e media repetidas as 21 veces, pois, bueno, aí tedes un número moi grande de minutos de partidas de xogos. E hoxe toca ao final. Imos facer como sempre, empezamos pola clasificación actualmente, como quedou a clasificación da última xornada. A clasificación liderada por Ampefi, con eses 1.477 puntos, Pablo Rodríguez Vila segundo, 1.320, a xornada pasada Pablo Rodríguez Vila despistouse tamén da xornada, quería participar pero non se acordou, así que tamén aí quedou neses 1.320 da xornada anterior. Taco en terceiro lugar, 724, Dani Conde Guezeta con 556, Celta Opinión GL, que eso non pode estar, 318, Xorxe 272, Puskis Celta 175, Terra de Ninguén, como mola 96. E aí, primeiro decía aí Puskis Celta está en Terra de Ninguén, e por aquí aparece tamén Pablo Rodríguez Vila, que hoxe non está tan empanado. Pero, bueno, que os mestres estes días, teño que, se vedes como teño aquí a mesa de papéis tamén, entre exames, informes, papéis de todo tipo. Andamos tamén así, como, non é o mellor momento, verdade? Que non é a mellor época para andar pendente de axendas e de horarios. Ademais, como pasarán 2 semanas, pois, bueno, tamén comprensible. Ben, últimas xornadas as fun adiantando aí polas redes sociais, por o Twitter, como imos facer en total 5 partidas máis o Battle Royale, ese vai ser o número, a mellor acabamos un poquinho antes, non o sei. A primeira partida vai ser o mapa de Vicente Arrisco, que como vedes acompañounos aí durante todos estes meses con esa frase: ti dis Galicia é ben pequena, eu digoche Galicia é un mundo, cada terra é como se fose un mundo inteiro. Esa frase foi un pouco inspiradora tamén da propia Liga, así que pareceme que era unha boa maneira de rematar a Liga co mapa biográfico de Vicente Risco, así que ese vai ser o primeiro que imos xogar, despois faremos o mapa do chat, como sempre, a partida de non moverse, 2 partidas normais e Battle Royale. E despois, pois, xa falamos aí dos premios e das persoas gañadoras. Así que ese vai ser o plan da última xornada. Pecho isto, ou cambio, mellor dito, para entrar xa. Cantos puntos se xogan hoxe? Bueno, pois xogaremos son 5 partidas normais, unha delas das de 40 puntos, así que son 4 normais son 80, 120, máis o Battle Royale 150, ese sería o máximo de puntos. Estamos facendo aí os cálculos. 150 puntos, se non me equivoco eu, é o máximo que se pode sacar. Facemos, na verdade que non contei nin diferente ni nada, pensei un pouco no que podía entrar nesta marxe. Eso sí, como puxen aí, unha, 2, 3, 4 normais, serían 20 puntos como máximo, 80, a máis complicadas son 40, 120, máis o Battle Royale 150 puntos, eso é, 150. 150 puntos é o máximo. Pero, bueno, sumar 150 puntos calquera, pois, é un mérito grande. Hai postos Champions en xogo, di aí, pois, que afirma, bueno, que sabedes, os premios, como pensamos ao principio, a verdade é que botar a andar un poquinho esta liga tamén foi así a cegas, quero dicir, podía ser pensar mellor en máis premios, pero, bueno, a posterior é máis fácil de ver, non? Xa que de 157, sí, que xa están facendo conta agora, tens razón, Ampefi, susto, 157, así que, pues nada, Ampefi vai ser gañador matemáticamente. Pero imos ver como queda a clasificación, pode haber movimentos aí, como di Puskis, nos postos seguintes. Pecho isto, como decía, imos a
compartir esta pestana. Este caso hai que descalificar en Pepe. Moi boa tarde, Taco, que tal? Ali tamén está Taco, outro dos que está no podio da Liga. Non des ideas malévolas, di por aí Ampefi. Estame chegando por aquí un montón de WhatsApps do colexio que non me paran de... Está todo o mundo moi nervioso, porque está acabando. Mañá acabamos e hai moita mensaxería. Vale, arrancamos. Mapa biográfico de Vicente Risco. Non sei se coñecedes un pouco a súa biografía, pero pode ser ubicacións en calquera lugar do mundo, non únicamente en Galicia. Acabo de chegar, estaba coa bici. Bueno, pois mira, paraches a de bici, fizestes exercicio e agora, para relaxarse, nada mellor que unhas poucas partidas de GeoGuessr. Imos aquí a convidar, temos aí o código RK9790T, perdón. Tedes aí o enlace por se preferides entrar a través do chat. Vai ser a primeira partida de hoxe. Ampefi xa está aí. Puskis, Pablo. Aí temos a Puskis, el Puskis. Pablo non sei se anda aí querendo entrar ou anda enleado en cousas do traballo, que seguramente tamén a estas horas andará con cousas. Bueno, aí está Pablo, moi ben. Esta vez sí, esta vez podemos contar con Pablo. Pois nada, arrancamos, xa digo, pode ser que aquele lugar non ten que ser únicamente en Galicia, pode ser en Galicia, pero tamén pode ser fora, porque ao final é a propia vida de Vicente Risco, lugares polos que el pasou. Arrancamos, a ver se tamén podo dar un poquinho de contexto ao lugar. Bueno, a ver, hai letreiro e aí algunha pista boa, bastante boa. Guipúzcoa, pon aí. Van ser todos lugares polos que el pasou, visitou, e que sabemos a través dos seus libros, fundamentalmente deste que teño aquí, que é o Mite de Europa, que é un libro de viaxes, ademais de máis cousas, pero fundamentalmente é un libro de viaxes. Sen comentarios. Vale, pois a ver se marcades aquí o sitio exacto, porque son varias pontes. Vale, estábamos aí na ponte de Endaya, Irún, Endaya. El fixo esa viaxe por Europa. E esta ponte ten moita historia, ademais, entre outras cousas, porque, se non me equivoco, aquí hai vea dobre ponte tamén pola diferencia de ancho, do ancho ibérico do tren co ancho europeo, digamos. Non sei nin onde está Guipúzcoa. Era aí o límite entre Guipúzcoa e Francia, o sur de Francia. Tiene unha moza que vivía un par de kilómetros de aí, así. Mira ti, Pablo Rodríguez Vila aí contando as súas experiencias, a súa historia, que xa temos a nosa historia. Pois eso, si digo, había como dúas pontes, porque había que baixar do tren, non? Un pouco unha cosa rarísima, pero así era, non? A diferenza de ancho entre Europa e España producía esa necesidade de ter que facer un transbordo. E por aí pasou Vicente Risco, que comenta no libro. Moi ben, pois imos ver como quedou. Aquí Ampefi Puskis 5K, Pablo por un milímetro quedou con un punto de diferenza, Taco quedou un poquinho máis lonxe. Segundo sitio. Segundo lugar.
A ver se adiviñades o sitio que é. Aquí hai que tratar de facer 5K. Estaba tratando de buscar onde aparece exactamente este lugar. E non vou atopar. Non atopei o sitio exacto. Si onde, pero non a referencia. Ben, estamos en Berlín, estivo aí bastante tempo en Berlín. Onde marcastes? Foste máis ben hacia a parte leste da Brandenburg actual. Isto é máis ben no oeste, na Kudamm e Adenauer Platz. Bueno, Adenauer chamouse despois. Aquí el comenta que iba camiñando por esta rúa, por Brandenburg Strasse, onde vivía el, por aí. Aquí había un letreiro luminoso que chamaba moito a atención, claro, pensando unha persoa acostumada a Ourense, unha cidade moitísimo máis pequena, todo o que había ali, pois, iría con esa mirada de sorpresa, e había un letreiro dunha chocolatería moi famosa, que era Stolwerk Chocolade, e esa foi nese sitio, era algo que chamou a atención, así que tamén o menciona esa esquina desta rúa, a Kudamm, que é unha rúa moi importante de Berlín. O Puskis ponse de primeiro, adiantando a Ampezzi, segundo, Taco e Pablo. Seguinte sitio. Pasamos de Irún, Endaya a Berlín. Bueno, e esta hai que poñer o sitio exacto tamén. Puskis marcou inmediatamente. Bueno, xa marcaste realmente todos, só quedo eu, pero sabíades ben onde estamos, non? A ver se non vos confundides, pero creo que é inconfundible o lugar con tanto letreiro. Vemos aí a ver quen quedou tantos 5Ks hai. Pazo de Fonseca, bueno, aí estamos, estades todos no sitio preciso, moi ben. Pazo de Fonseca, porque, bueno, a Universidade de Compostela, Vicente Risco estudou Dereito na Universidade de Santiago de Compostela, así que pusemos aí o Pazo de Fonseca, que é a raíz a orixe da universidade. Non houve cambios, imos coa seguinte, a ver se na penúltima desta partida hai algún cambio. Vale, xa teño identificado o sitio e a razón de por que aparece no mapa.
Seguimos ver, seguimos aquí en Berlín, tamén nesa parte de Berlín, isto é a Rankestrasse, e a Rankestrasse, ese sitio, ese edificio, porque nese mesmo edificio que se ve aí, estivo o edificio da pensión latina, que foi onde se hospedou Risco cando chegou a Berlín. Ese edificio, evidentemente, como tantos outros de Berlín, foron destruídos na Segunda Guerra Mundial, pero el falou diso isto. Parou a Berlina prehistórica diante dunha casa de boa apariencia. Había letrero na porta, indicativo de que a pensión latina estaba no derradeiro andar. Así que foi o primeiro lugar onde Risco se hospedou cando chegou a Berlín ano 1930, primavera de 1930. Hospedouse nesa pensión latina. Ampefi colleu a cabeza outra vez, Puskis, Taco, Pablo. A ver, na última, que sucede? Moito estrés con tanta estrase. Moito estrés con tanta estrase, tamén é certo. A ver, está. Oído, aquí non hai tantas estrases, desapareceron as estrases. Sin selo, sí, non? Ben, Madrid, Ateneo de Madrid. Se chegastes aí a porta, mira, aí, xusto na porta do Ateneo de Madrid. Aparece aquí o Ateneo de Madrid porque el deu unha conferencia moi famosa en Madrid, no Ateneo, sobre o poeta da India, Rabindranath Tagore, do que eu escoitei tantas veces falar, porque o meu pai non falaba outra cousa, dedicou toda a súa vida a investigar sobre Tagore, e é curioso que Risco foi, en España, foi dos primeiros, se non o primeiro, que descubriu un pouco a figura de Tagore a xente, así que sempre falaba de Risco, evidentemente, de Tagore, por este sitio. Ampefi acaba de primeiro, Puski segundo, Taco terceiro. Pablo tamén aí en cuarto lugar. Imos sumar os puntos. Ampefi 20, 1497 puntos. Puski suma 10 puntos, 185. Taco 5 puntos, 729. Pablo tamén suma un punto máis, 1321. E así foi esta partida deste mapa, que mellor hai que ampliálo un poquinho máis, se imos descubrindo outros lugares. Pero hai moita Alemanha e algún país máis, pero sobre todo Berlín. Moito Berlín hai neste mapa. Non apareceu moito para todo o que hai de Berlín. Bueno, Ampefi non di nada, imaginamos kein Problem. Damos por imaginado, por tácitamente, que quere o mapa de sempre. Imagino que sí. Exactamente, non imos acabar cambiando a tradición, ten razón. Se fixemos así sempre, non imos cambiar agora que estamos na última. Toda Galiza. Imos co mapa de toda Galiza, o clásico, quizáis o máis usado, o máis repetido. E aí o temos. Alto, porque pon aí, Pablo, que dicir con alto? Alto que? Cansei de escoller mapa. É verdade que está posto iso, E agora que facemos? Acabas de romper a liga. Que facemos agora? Facemos unha cousa, facemos un pacto. Acaba de romper aí o xogo. Pablo entrou cos seus puntos, acaba de romper o xogo. Pero, bueno, ten dereito, eso está aí establecido. Imos facer unha cousa, podemos facer a seguinte. Ou escolles Ampefi, colles este, e o da seguinte da difícil e deixamos a Pablo, se vos parece. Ampefi colle toda Galiza e a seguinte partida, que é a de non moverse, que elisa aí o noso querido Pablo. Facemos así?
Así que queda aí pendente para a seguinte. Veña, feito. Este facémolo así, e a seguinte, o que en vez de tirarlle a roda, pedimos a Pablo que nos diga. Moi boas, Dindonfer, que tal? Como andamos? Pero que non sexa Lugo, exactamente, vale? Que elisa calquera, pero que non sexa Lugo. Aí vale, unhas cartas que ten moitos puntos. Damos a este, toda Galiza. Alégrome de ver aí a Dindonfer tamén. Como sempre. Así que o seguinte mapa, xa sabedes, o mapa que este pensando Pablo, todos imaginamos por onde vai tirar Pablo, pero a mellor sorpréndenos con algo inesperado. E neste estamos aquí nunha rotonda destas múltiple, tipo medio rotonda, pero cuidadiño, Aí tedes letreiros e de todo. A mí seguenme chegando whatsapps, teño xa non sei cantos whatsapps aí de... Os mestres non descansan, vedes, están aí falando do... Teño as compañeras que están falando do de mañá, a ver se está preparado, se quedaron os globos colocados, se está todo disposto, mandaron unha foto de como quedou. Este oficio noso é un oficio un pouco especial. Ás 8:30 da noite, da tarde, as mestras preguntando se hai globos suficientes. E quedaron ben os globos colocados para mañá. Que últimos segundos, a Ampefe marcou, os demás estades aí, non sei, estades aí no límite, ou dormindo un pouco, esperando o último momento. Onde era isto? Pois estamos aquí na Costa da Morte, entre Malpica e Buño. Non pensei que fora aquí. Aquí temos esa plataforma, ese enlace aquí que hai. Entre Malpica e Buño. Pusquis aí non coñeceu moito. Estou como no partido do Valencia. Sonando con filigrana, sí. Por eso marcaches aí, que non marcaches no sitio. Ampefi 5K, Taco, segundo Pablo e Pusquis. Segundo lugar, Random de Galicia. Moitas veces non saen. Como esta, por exemplo. Esta non sei se saerá. Era mellor o de Strases, O de Strase. É máis fácil topar a Strasen, a Ranking Strase, que é isto. Outro día que estive en Alemanha, uns días, preguntei depois ao meu fillo, preguntei ao volver, a ver, Diego, cantos eucaliptos biches nestes 4 días? Fomos en tren, fomos en autobús, fomos en... de todo. Non se conta que non había ningún. Pasamos a Austria, cruzamos fronteira, 0 eucaliptos, non hai ningún. Aquí temos máis que en Australia. Podemos seguir buscando. Estas acertadas, eu non atopei ningún letreiro. Non sei se hai letreiro por algún sitio, pero ao mellor hai un letreiro aí. Aí hai algo. Comunal, non sei que comunal. Comunal de onde? Monte Comunal. Pois estamos na provincia de Pontevedra, moi ao sur, pero mira, aquí marcou aí Pablo Rodríguez Vila, foi o que máis achegou. Aquí o Salcede, Caseras, Ponteareas, Cebreiro, bueno, é o Cebreiro, el veu o Cebreiro, pero non foi o Cebreiro de Lugo, Vaya choupa. Vaya choupa, pois aí está. Pablo Ampefi Taco Pusquis. Pablo o máis próximo con diferenza, ademais. A ver na terceira tamén temos agora aquí outro estilo de paisaxe, campo de millo grande. Ceo moi nubrado, xa sabedes a teoría de Pablo, estas teorías que son pódense demostrar ou non, é unha hipótese máis ben. E unha estrada por aquí moi recta.
aquí xa é algo diferente. Aquí xa hai que atopar algo, Aquí xa non vale poñer aí en calquera sitio. Hai que acertar polo menos co marca. Ampefi xa lle deu. Por aquí vou pasar mañá camiño de Asturias. Así que vas, me decías outro día, Ampefi, que vas con frecuencia, si son, non? Así que, si é zona de paso, pois coñeces mellor. A 634 estamos. Aquí estou entre Curtis e Santiago. Aí estamos. Aí está esa estrada que era moi recta. Fontelanzao, Outeiro, Cabanas. Que concello este? Concello de que? Concello de Mesía. Pertence a Mesía. Moi ben, pois aí era o sitio, así que Pablo e Ampefi foron os que máis cerca estiveron. Pablo mantén a vantaxe de antes, Ampefi segundo taco, el Puskis. Pero Pablo non se pode confiar, porque na cuarta e na quinta Ampefi vai tratar de darlle a volta. Mira, temos aquí outra ponte que varía para o mapa de pontes. Ponte e letreiro. E ceo azul. A ver que sitio é este. Mira, quedan aí 20 segundiños para adiviñar. 20 segundos agora. E aí dindón, estive vendo o sábado a Campeonato do Mundo, yo que eso é pasada, sí, bueno, que hai xente aí que son é unha locura, non? É impresionante o que son capaces de facer. Nese nivel de mundial é alucinante. Alucinante. Estábamos en Galicia, pero xa no límite aí, porque era Feces de cima, Feces abaixo, casi no límite con Portugal, como vedes, máis o sur de Berín. Bueno, Feces, sí, a ver. Barco fronterizo de Lama de Arcos, era aí. Así que sí que era sur-sur. Eu que estive en lesión de xeones non estaba no campeonato, pois eu, se alguén podía mandaba a Ampefi, a Puskis, e a Pablo, e a Taco. Os 4 representantes. Ampefi non te meches tanto que cheiras. Porque como quedou aquí? A ver, como está a cousa? Aí, 340 puntos leva Pablo de vantaxe nesta partida, a ver se é capaz de mantelos na última. Presión, 340 puntos. Bueno, lugar urbano, así que toca Galiza, toda Galiza, pero esta vez temos a ver que sucede. Pode pasar calquera cousa aquí. Contaba por aí Ampefi que marchaba mañá, que iba por aí hacia Asturias. Eu o luns vou cara a Vigo. O luns estou en Vigo, pero eso de chegar e marchar. O luns por a mañá, o día de San Xoán, tócame estar en Vigo. Visita destas express.
A ver que pasa aquí, a ver que sucede. Ampefi marca, taco. Como foi? Que foi aquí? Que foi? Creo que aí temos... bueno, Bandido, estuvo a cousa aí igualada, La Virgen de aí, como foi, Era Rúa Mendel, aquí onde, que sitio é este? Praza de Vigo tamén, precisamente. Estamos en Carballo, vale, Carballo. Fostes por Carballo, topastes Carballo. Pefi foi moi preciso. Pablo quedou un pouco máis ao sur, pero como levaba vantaxe suficiente, pois claro, non hai... A puntuación mantense aí, así que Pablo vou ver a cocha, sí. Sobre todo na primeira, non? Pero bueno, a sorte tamén conta. Contamos os puntos. Pablo, 20 puntos para Pablo, 1341. 10 para Ampefi, 1507. 5 para Taco, que está un pouco abonado aí o 5, Taco e os 5 tamén leva un montón de 5. E un punto para Puskis, 186. Vale, e agora Pablo que desvele, que nos diga que quere. Quero toda Galiza e que saia en campos con cabras. Pero hai que pedirlo con inteligencia artificial, había que facer un todo Galiza rural, non? Todo Galiza só rural. Todo Galiza de certas zonas. Dámoslle toda Galiza entón, sí. Garantir aí non podemos garantir nada. Non podemos garantir que van sair cabras. A parte de cabras poucas van sair, pero vacas poden sair. Si o que quere Pablo isto, pois adiante. Sorprendeunos aquí Pablo, Pensábamos que iba a tirar ou por escolas ou por Lugo, pero non. Vale, bueno, toda Galiza saltiñamos, eso non o cambiamos. O que cambiamos é a configuración. Estamos na partida de non moverse e non poder facer nada. Así que, ollo a isto. Convidamos, por se alguén máis dos que entraron nos últimos minutos quere participar, aí está, gratis. Gratuitamente. E nada, pois empezamos, a ver. Damos, e a ver que sitios hai. Xa sabedes, sin moverse. Sin moverse, adiviñar calquera lugar random de Galicia. A ver. Aquí sí que esa... Esta estrada, por aquí pasei, non? Por aquí pasei un día, acórdome. Esta curva soame moito. Aquí deducción xeográfica, non? Ceo. A altitude tamén parece contar. Creo que ves o cabras ao fondo. Pode haber, non? Moi ao fondo pode ser. Home, o sitio podía prestarse para cabras, Soame as cabras esas. Mira como está a estrada aquí, non? Toda aí gastada. Un carril lento aquí deste lado. Así que estamos subindo, evidentemente. Ampefi se marcou, Ampefi non lle dá máis voltas. Onde pode ser? Onde pode ser Ourense? Ou non? Eu marcaría, no caso de xogar, marcaría Ourense, por aí, exactamente, nesa zona. Eu iría máis por aí, pois Ampefi marcou máis ben a Lugo. Dá a sensación de ser así, zona como da 52, por aí, a saída de Agudiña, por esa zona. Quen foi que marcou máis cerca? Taco, Pablo, Puskis, Ampefi. Aí está Taco, aquí o temos, Pablo, Puskis marchou máis para o centro e Ampefi máis ao lonxe. Así que esa foi a primeira desta partida que pensade, lembrade, era unha partida que conta 40 puntos. Primeiro o segundo sitio. Lugo non vemos o sol así na vida. Si esta pode ser máis Lugo, non? Esta de aquí, quizáis. Según a teoría Pablo Rodríguez Vila, máis probable que sexa esta. E non temos máis pista, temos casa, aquí en medio peche desta casa.
Hai como humidade neste sitio, case un é capaz de percibir a humidade no ambiente. Parece Mestral moi de lonxe. Puskis Celta di aí 5K. Eso é a aposta Puskis Celta. 5K, clarísimo. Que será este? Que as cabras hechos un sendero lucen sobre a historia de paso. Estaban de visita, de excursión, de saída didáctica. Pues estábamos ahora sí que Lugo, pues vedes, como si esa teoría sí que se vai cumprindo, vaise aí entre Rábade e Begonte. Non moi longe era 6. E quen foi que marcou? Taco vai en cabeza con moitas diferenzas, teva 7.000, máis de 7.000 puntos, Pablo segundo, Puskis terceiro, Ampezi cuarto. Como marcastes aquí? Taco tamén aí. Esta vez marcou aí Puskis cerca tamén. Pablo e Ampezi. Perfecto. Terceira foto de Galiza. E esta foto, que pode ser isto? Hai un parque eólico aquí na esquerda, Bueno, ali tamén hai. Temos aquí espello para controlar se veñen ou non veñen os coches. Unha palmeira aquí, das poucas que queden quedar. 2 palmeiras, non unha. E que máis? Veñen os coches baixando aquí a toda velocidade. A estrada bastante noviña, bastante ancha tamén. O edificio este parece que deron a volta, parece que está ao revés, porque non ten tellado, non está acabado. Non sei que pode ser isto. E nada, a ver que toca. Esta foi a idea de Pablo. Non están saindo cabras, pero era o previsible. Fentos e eucaliptos sí que saen. Aí Taco deulle no último momento. Taco quere manter aí a primeira posición nesta partida para levar 40 puntos. Será posible? Pois vai ser posible, seguramente. Estamos cerca de Camariñas, Cao Avilán. Taco está intratable, Ollo, con Taco 11.000 puntos nunha partida destas que ainda quedan 2 máis, Ollo, que creo que Taco acaba de descubrir a súa modalidade, a modalidade que domina Taco. Estamos que deixamos a Ampezi de último. Sí, tamén é novidoso, non? Tamén é raro ver a Ampezi aí abaixo. Pois moi ben, Taco aí, tamén Ampezi bastante cerca, Puskis e Pablo un poquinho máis longe esta vez. Costa da Morte. Cuarto sitio, cuarta foto fixa. Non quero dicir o tópico, pero que galego tamén é isto, Perdón polo tópico, pero aquí a casa cos ladrillos aí á vista, sin acabar. En fin. Isto en cemento. É un pouco as distintas fases, non? Temos aquí ladrillo, cemento, e aquí xa pintada a casa arregladiña. Os veciños coidadosos aquí nesta aldea sabemos cales son, os que teñen un poquinho de gusto, ou polo menos de preocupación, non? O mellor tamén os cartos para poder facelo tamén. Todo conta. Onde pode ser isto? Pois non sei que se ve ao lonxe. Non sei se hai mar aí ao lonxe, non sei, sabría dicir se por aquí hai mar. Mirando cara oeste, casi oeste. Pode ser. Imos a verlo agora, a ver quen marcou máis cerca deste sitio.
Estamos outra vez nas fronteiras, estamos tamén como no mapa do outro día dos límites. Recórdame a Barreiros, pois estamos aquí en Foro, cerca de Barreiros, entre Barreiros e Rochela, Ribadeo. Ampefi foi a Ribadeo, quizás polas casas, non? Pola cor das casas. Aimar ou La Brujita. E aquí. Varias hotéis que hai por esta zona. Como foi a cousa? Taco mantén aí a cabeza, Pablo sumou puntos aquí, Ampefi terceiro, Puskis cuarto. E imos coa última. Agora sí, a decisiva. Aunque Taco ten unha vantaxe moi grande. Tras aquí bueno, hai dous carrís por cada sentido. Parece que non, hai dous. Así que, autoestrada, pero unha autovía pode ser, máis que autoestrada. Ceo con nubes, xa sabedes, ceo con nubes. Eso é a metade de Galicia, non? Metade norte galega. Hai que facer esa estatística, hai que coller aleatoriamente coller unha serie de imaxes e ver se as de nubes corresponden con Coruña e Lugo. E as de non nubes, as probabilidades. É un experimento que está por facer. No GeoGuessr, mirar si que probabilidades hai de que se hai nubes esa Coruña ou Lugo. Pois nada, esta vez non se cumpre esa teoría. Fostes ao norte e esta vez foi Vigo casi. Non Vigo, pero entre Vigo e Porriño era Porriño. Estamos aquí na Mos, non? Por aquí, Agüeiro, isto é cerca de aí desta zona complicada tamén de circular. Puxeiros, esta zona. Así que fostes a tendencia de norte, non? Parecemos norte, sen embargo, nada. Era Vigo. Bueno, moi ben, iso significa que Taco mantivo aí a vantaxe e leva os 40 puntos, así que Taco esta vez non suma 5, suma 40. 774, os 40 puntos esta vez. Vale, 20 puntos para Pablo, 20 puntos Pablo, 1361. Os 10 puntos Ampefi son 1517 e os 2 puntos para Puskis Celta son 188. Perfecto, así foi. Así que Taco leva os 40 puntos esta vez. Leva a partida de non moverse. Imos cambiar, imos ao spinner, imos cambiar de pestana. Aquí temos a pestana, imos darlle as últimas voltas desta liga, as últimas 2 voltas á nosa roda. Esta e outra. Depois facemos o Battle Royale e acabaremos así estas 21 jornadas de liga. A ver que toca. Con C de Corcubión. Vale, está ben, gústame que tocara este mapa. Xa sabedes, son concellos que empezan pola letra C. Só concellos con C. Así que volvemos ao GeoGuessr. Cambiamos mapa. Vou poñer Corcubión. Por Corcubión aparecerá este mapa. Non creo que haxe outro de Corcubión. Coruña pode ser. Sí, Coruña pode ser. De Coruña probabilidade de que saia en Coruña é moi grande, tamén é certo. Non, metimos Coruña como C. Fixemos iso de Coruña con C. Fixemos esa trampa. Vale, pois a ver que sai. Xa vos digo, concellos con C. Que é, como dixemos, é a letra máis repetida nas iniciais dos concellos. É do que máis hai con diferenza. Pero non cambiei a configuración. Non cambiei a configuración, así que imos facer unha cousiña, non? Isto, anulamos isto. Conectando o xogo, non? A ver se me deixa actualizarlo, non? Fallo meu.
Xuntar solamente o xogo, non. Iniciar xogo, e como fago agora para... Mola máis así. De verdade, mola máis así. A ver, pois nada, seguimos. A ver, non me deixa nin marcalo, non sei se podeis a vos. Se vos parece ben, pois así. Olvideime por primeira vez en 20 horas, non me olvidei de cambiar. Na 21, aí vai o fulano este e olvídase. Pois nada, había que dar tamén 40 puntos, por esta, pero bueno. Vamos manter a puntuación oficial. A ver se como estamos outras cousas, a verdade que si estamos, non? É que así, o que dixen eu antes, Outro día era Pablo que andaba a outras cousas e esta vez son eu. Esta vez tocoume a min. Sedes capaces de adiviñar o sitio, o concello que empeza por C só con mirar as casas? Pois era Carballo outra vez, razón, Carballo, pois sí. Era Carballo, tira moito por Carballo isto, Carballo, Carballiño. O de que último que mete a gaña, sí, despois de... Exactamente, Pablo. O último que mete, leva a pelota, marcha co balón para casa. Tiña que ser así, non? Tiña que ser desa maneira. Non valeu nada do anterior. Bueno, mira, a ver. Casi da igual o que penso darlle mover ou non, non? As placas das rúas son inconfundibles de Ampefi. As de Carballo, sí? As das cidades, das 7 cidades, sí que un acaba controlando, porque hai bastante diferencia entre unhas e outras, pero as de Carballo non as teño eu controladas, Dicía Pablo antes que era si por concentrarse ou non na última partida. Iso non sei onde non, pero... Aquí estamos na tarde das mentiras, está todo o mundo mentindo. É todo mentira. A única verdade que se dixo aquí foi o de que Pablo Rodríguez Vila tivo unha moza ali en Guipúzcoa. O resto de todo o que se dixo aquí é todo falso. Nin eu a Vigo luns, nin Ampefi vai a Asturias mañá, todo eso é mentira. O único o que dixo Pablo, a única verdade. As de Carballo son verdes e teño unha folla de Carballo. Teño unha folla de Carballo. Non me fixaron nese detalle. Ampefi fixase neses detalles. Ahora, esta é a explicación de por que vai de primeiro. Pasei aquí coa bici correndo para chegar a casa antes das 20 horas. Mira, e agora volves ver o mesmo sitio, taco. Tanto esforzo para ver outra vez o mesmo lugar. Si, agora, saber o sitio preciso, mira, de aí, quen máis se aproximou foi Pablo, non? Foi Pablo aí, pero nada, non hai diferenza de puntuación. Segundo lugar, aí a Torre de Hércules na Coruña. Así que pasamos de Carballo a Coruña e agora pasaremos a quen sabe onde. Un señor saindo da casa. Hai bastante pedra por ali arriba, Bastante monte con pedra. Parque eólico. Un piorno aquí. Esta é complicada. Tamén aquí unha casa moderna, ao lado das outras casas tradicionais, a laranxeira, en fin. A laranxeira é unha boa pista tamén, e laranxeiras non as hai en todas partes, Eu tiraría a provincia de Pontevedra, Non sei que parte da provincia de Pontevedra, porque é bastante monte por aquí. Non sei se os piornos teñen outro estilo. Os nomes, sí, porque os piornos chaman de distintas maneiras do lugar, temos falado disto. Non se chama igual nun sitio que noutro. A miña avó chamaba de cabaceiros. Ainda que non son, hai variedade pola forma. Piorno, a palabra non a coñecía. En cambio aquí no Salnés, piorno todo o mundo di. Pois mira, era a provincia da Coruña, estamos... Pero que isto? Pero este taco, que pasa con taco? Sabía onde era. Impresionante. Case cambia por Pontevedra, pero non. Case cambia por Pontevedra, non, pero ao final Santa Comba de Carnota, Louredo,
Era Carnota, polas pedras a mellor, porque, bueno, que falamos aí de pedras, claro, as monte que hai por aí detrás, tanto Pindo como esta zona toda, son montes dese tipo. Quizáis foi por eso, Taco impresionante, merece que un aplauso especial para Taco, Non sabía, pero polas pedras podía ser preto do Monte Pindo, exacto, exacto. Está moi ben pensado, certo. Moi ben. Aí Taco deu a volta á clasificación. Vale, esta... Que vos parece esta? Hai como unha torre aí, non? Unhas torres aí no alto. Precisamente na foto queda a casa do Fieiro, exactamente, que é o lugar do Fieiro, tens razón. O lugar chamase así, Fieiro. En Mazaricos. Hai moito tempo que non vemos por aí o Fieiro, botámoslo en falta, no Twitch, digo, nas redes, no Twitter sí que o beso, pero no Twitch creo que tamén marcou aí tamén unha época na que todo o mundo estaba na taberna do Fieiro. A pena que son por motivos tamén de traballo, porque tamén estaba canso, que decidira deixarlo. Hola, que tal? Gallego 2012. Estamos xogando o mapa entero de Galicia no RPI que era con C. Vale, Pusquis. Estamos todos ben, O sea, que aquí cada un ten o seu. Moito licor teño vida nesa taberna, na de Fieiro. Exactamente. Castro Caldelas. Era Castro Caldelas, tamén ten sentido, porque hai un castelo, que era o que se vía aí arriba. Moi ben. Así que Ampefi adiviñou o sitio. Estamos en Castro Caldelas, provincia de Ourense. Sí, non o pensei, pero ten todo sentido. Ampefi colocase en cabeza, Pablo, Taco, Pusquis. Imos coa última desta partida que teóricamente va a ser de moverse, pero non foi. E agora temos aquí outra imaxe, outra estrada. Que sitio pode ser isto? Como decía Dindofe por aí, moito licor café na taberna do Fieiro. As festas que se montaron aí, a veces festas incluso que se nos foron das mans, porque así son as festas a veces, non? Bueno, eu de espectador, realmente, de comentarista no chat, como case sempre. Máis no chat que aquí. Bueno, estades aí marcando, e claro, tampouco hai moito máis que mover, que visco e buscar, así que... Exactamente, Pusquis, como buen patriota. Patriota de Italia, perfino, Transalpino. Vale, outra vez estamos na Costa da Morte tamén, está saindo aquí moitísimo. Costa da Morte, C, Bernun... Aí no cruce que vai para Muxía, non? Por aquí. Moraime, por aquí... No, Muxía por máis, sí, máis ou menos por aí. Forza Italia, di Donfer. A única relación que teño con España é administrativa, efectivamente. Que bastante é, xa. Fostes lonxe de aí, non marcaste, non vos cheirou a Costa da Morte. Fostes máis lonxe. Ampefi, Pablo, Taco e Pusquis. Vamos a sumar os puntos normais, como se fose na partida normal. Aquí ninguén sabe nada, ninguén se enterou de nada, foi todo moving. Así que Ampefi suma eses 20 puntos, 1537. Pablo suma 10 puntos, 1371. Taco, 5 puntos, 779. E un punto para Pusquis, 189. Terminar o xogo, a ver se non me confundo esta vez. Vou cambiar xa a configuración para non equivocarme, que un pode equivocarse unha vez, pero equivocarse 2 veces, non. Ou espero que non.
Imos coa segunda das partidas. Vamos a la roda. A ver, dinlle moi forte a roda. Isto é como na televisión, cando llevan a roda. Vale, as 7 cidades galegas ao completo. Así que estamos outra vez aí no urbano, esta vez. 7 cidades galegas ao completo. Correcto. Volvemos ao GeoGuessr. Compartir. Esta, cambiamos mapa. 7 cidades galegas, así que xa sabedes. Esta configuración se cambiei, verdade? Line link non está mal para o final, efectivamente. Non está mal para rematar a última partida antes do Battle Royale. Está bien, sí, por aí. Vale. Para rematar. Damos aquí xogo. As 7 cidades galegas, así que xa deixamos as cabras e os montes polas rúas, os cruces, os coches, os edificios. Isto saí máis veces, saí seguro que máis veces, pero vamos, soame moitísimo. A veces o GeoGuessr ten unha querencia por certos sitios exactos en cada lugar, como se fosen representativos da cidade. E mentras tanto, busco eu outra cousiña que teño por aquí. Chamar a isto cidade, esa está Din Donfer aí, de verdade, Din Donfer. Xa está aí con a crítica, xa deu pista, Din Donfer, con eses puntos suspensivos. Chamar de cidade. Pois sí, con estas casas, estes edificios. A ver onde Puskis marcou. Taco tamén. Pois eso, estábamos en Ferrol, xa saiu máis veces esta de Ferrol. Nesta parte aquí Caranza, a zona de Caranza, esta zona de Ferrol. Que marcou máis próximo, Taco, outra vez, Ampefi, Pablo, Puskis, aí para arrancar. Eso para as minas forzas, sinto, marquei para arranxar uns puntos, e para arrancar aí, levar algo, non? Apañar algo, como di Puskis, hai que levar algo para casa. Uf, onde será isto? Quen sabe onde pode ser isto, Non dá ninguna pista. Creo que tamén saiu unha vez máis, É dicir, está facéndonos unha especie como de mostra do ano. Creo que GeoGuessr deuse conta de que estamos facendo como un recopilatorio, non? Ourense, exactamente. Ourense. Está eso, facendo o resumo do ano. Está resumindo. Está pensando eu que se un día facemos outra liga, estaría ben empezar a liga no sitio que toca agora. Había que comprometerse o lugar que apareza agora no quinto lugar, o último lugar deste mapa, aí ten que ser o arranque do outra liga, se se fai outra liga. Que di por aí? Estive onte nesa torre tomando café coas dun amigo, na torre de aquí en Lugo. Pois mira, estivo onte Din Donfer, así que antes Taco, que estivo coa bicicleta. Ao final estamos nos mesmos sitios, movéndonos por aquí. É o que ten de curioso. Marcaches a ollo, pero aquí aí, mirando aquí, hai unha pista bastante boa. A de antes, vale, bueno. Aí está Puskis. Marcou a muralla. Exactamente, Puskis foi aquí, non é exactamente a muralla, pero podía ser, non? Moi bo. Quen marcou aquí? Quen marcou na outra muralla, na que non era? Aquí a muralla, Círculo das Artes está aquí. Así que muralla é, realmente muralla é. A de Lugo moito máis importante que a outra, pero... Taco, Ampefi, Pablo, Puskis, aí estamos.
Estaba entre China e Ávila, si, podía ter esa outra opción, Ávila, pero parecía máis China, No, xa digo, isto é unha especie como de Gadis do Lloguéser, unha especie de non sei, xa digo, parecen as cidades completas, non son sitios fixos, Estamos facendo un tour Galicia. Estamos facendo un tour Galicia, pero sin querelo. Esta é a terceira, con cal, a mellor a quinta que estou dicindo eu, que na quinta facer o principio da liga seguinte, a mellor toca a miña casa. Xa me poñen as cousas fáciles, non ten moito mérito. A ver onde toca, a ver en que rúa toca, que sitio exacto tocas. Habría que ir ali. Desde aquí, Vila García, onde é máis complicado ir, Lugo e Ferrol. Máis fácil Pontevedra, evidentemente, Santiago. E logo Vigo e Ourense, sería nesa orde. A ver que toca. A ver que sitio toca. Estábamos en Pontevedra, ir a Peregrina, irse da Peregrina tamén. Pusquis tamén non quere poñer en Pontevedra por reasons, por lo que es esa. Aí estaba na Benito Corval, irse da Peregrina, aquí neste lugar. Taco mantén aí a cabeza, con poucos puntos, menos de 300 puntos de vantaxe sobre Ampefi Pablo Pusquis. Imos coa cuarta, que será tamén, pois eu que sei, un sitio aí... iba a decir algo, pero mellor non digo nada. Iba a decir algo, pero... En fin. Que cousas, Que cousas ten a vida. Curioso porque eu nacín nesta casa, a casa, eu non sei exactamente como está aquí, pero eu nacín neste edificio, onde está este edificio. Así que sei vendo onde... Gafe, a verdade que sí, eu Gafe, ir aquí non me costaría moito. Exactamente, un detalle, sería un detalle tamén para o organizador da liga facer un 5K, inda que sexa por ese motivo, Pusquis. É unha razón suficiente. Agora, onde está isto? Esa é outra. E a miña escola estaba aí, Nacín aí e a miña escola esta que está aquí detrás. O meu colexio, aí detrás. Así que aí, moi ben, aí taco, exactamente, aí, perfecto. E o meu colexio era o Curros Enríquez. Eu fui un alumno aquí, a miña primaria, ESB, que era daquelas, Curros Enríquez. Aí é onde nacín eu. Así que estas rúas coñezas bastante ben. Aquí compraba os chicles, nunha tenda que había aquí, e esa era a miña zona. 6 metriños. Do sitio aí, sí, 6 metros, perfecto aí. Moi ben, está o centro comercial aí tamén e o río Miño está bastante cerca. Taco aí mantén aí a cabeza, Ampefi Pablo Pusquis. Último sitio, a ver onde temos que ir. A ver. Ollo, Pois non me di nada este sitio. De momento. Sánchez Castro. Bueno. Sitio completamente random. Floristería Trébol. De alimentación Sánchez Castro. Algo podría ir de cabezas. Se non... Pois foi sair aquí na última, mira, a última da liga antes do Battle Royale, pois foi sair este sitio. É un pouco tamén o que foi a liga, non? Lugares impredecibles.
mesturados con outros lugares identificables. Este, bueno, asínome que isto de Conso aquí terá algún sentido, non? Sin andar buscando moita pista. A ver, onde? Pois aí, a capital, a Santiago. Mira, Pusquis foi a capital da antiga da Galaecia, non? Claro, foi a capital, certo. Capital do reino de Galaecia, no reino Suevorum. Sí, señor, Braga. Correctísimo. Non hai bares, non hai nada. Que sitio é este? Sí, saindo cara a Pontevedra, por aquí tamén, non? Esta estrada... Camiño de Salamanca, mira ti. Camiño de Salamanca. Non sabía que existía unha rúa que se chama así. Iso que é unha rúa longa. Pois foi aí, Santiago de Compostela, un pouco aí na saída, xa digo, na saída cara a Pontevedra, pois foi aí o sitio. E Taco, pois leva a victoria, unha nova victoria para Taco, son 20 puntos para Taco, 799 puntos. Ampefi suma 10 puntos máis, 1547. Pablo Rodríguez Vila suma 5, 1376, e por último Pusquis ese puntiño máis, 190. Moi ben, pois imos ir co Battle Royale, e pois miramos o tema dos premios e un pouco o final da historia esta das 21 xornadas. Así que continuar. Imos co Battle Royale. Battle Royale distancia, correcto. Battle Royale distancia, mapa de toda Galiza. Aí o temos. Convidamos pois a quen máis quere entrar. E facemos o último Battle Royale da Liga. O último do último. Battle Royale. Entra por aí o meu amigo Nico, que mañá vai estar un pouco nervioso, porque mañá tamén é o último día para él. E damos a benvida a Nico, que está por aí, que xa ten 33 puntos, e agora mellor aquí no Battle Royale rasca algún puntiño máis. Boas, Farón, que tal? Estamos aquí na última partida da Liga, despois de 21 xornadas, desde o 20 de xaneiro que comezamos, nos estamos a 20 de xuño, 5 meses despois, imos xogar a última partida. Así que arrancamos. A superfinal, a final da final, finalísima. Lembrade, boqueta na música, que isto senón vai nos aquí a matar. Lembrade, como sempre, primeira rolda, marcade calquera cousa, porque ides pasar igual. Primeira non é eliminatoria, marcar e punto. De derradeirest, esa é. Vai a poñer ese tamén, de derradeirest. Meu pai moito se enfadaba con estas cousas, non é derradeiro, derradeiro é a morte, decía sempre, claro, porque era como abuso da palabra derradeiro, non? Derradeiro, máis a veces mal utilizada, non? O derradeiro disco de non sei quen, derradeiro, se morre, sí, senón non. Sempre tiña esa cousa de non lle gustaba nada o de derradeiro. O que gana esta gana, non? Aí, trato, creo que Ampefi si non di nada, e silencio administrativo. Tiña que ser así, non vale nada do anterior, e todo queda en un todo a nada. Marcamos aí, pois que non marcou porque xa está vendo aí a Italia. A terna derradeira, sí, dos Rolling Stones, sí. Sempre a derradeira, non? Xa levan unhas cantas derradeiras. Vale, eu fui un nocauteado, porque o que iba a ser nocauteado seguro, e así que quedo observando. Agora sí, agora xa hai que xogar polos 30 puntos. Neste sitio que ten vistas ao mar. Este sitio, a ver, mar, eu non sei, pero aquí hai forma de buscarlo. Efectivamente, estaba pensando agora mesmo no mesmo que está dicindo Farón. Por lo menos non dá o pantallazo branco. Hai un detalle para rematar a Liga, que non nos faga esa broma, que non nos trolee Jogueser, que se poida ver, por lo menos,
onde están buscando. Que sitio será este? Nico xa marcou, gastou a súa guess, pero Ampefi tamén marcou e está máis cerca, por eso se coloca por enriba del. Taco e Pablo siguen buscando. Lembrade que tedes 3 intentos. Que sitio será este? Visto desde aquí. A base non é moi boa. Pablo marcou. Nico quedou aí fora no último momento porque Taco aproveitou o último instante. Tamén estaba bastante cerca. Estamos aí, Musía, Camariñas, Cabo Vilán, por aí, nesa zona. Quedou Nico fora, pero por pouca diferenza. Era a mesma zona. E agora aquí temos unha casa aquí no monte. A ver que topan. Ampefi, Taco, Pablo. Pablo xa marcou. Xa mete presión desde o principio. Ampefi e Taco esperan. Taco espera no último segundo. Taco utiliza aí a estrategia de raposeiro total. Cando parece que non, salta aí Taco coa súa. Non se fiar de Taco, que agora está fora, pero tal como estou dicindo, está pasando, Taco non está buscando. Ainda ten tempo. Por se acaso Ampefi e Pablo lanzan, non vai a ser. Taco vai a facer para que non dé tempo. Ai, foi curioso que pasou. Taco entrou, pero despois saiu por nada. Así que casi funciona a táctica de Taco. Entrou aí no momento que quedou Pablo fora e despois entrou Pablo outra vez. Ou aí casi remontada. E agora temos a final, a finalísima precisamente entre os dous líderes da clasificación, Ampefi e Pablo, aquí neste sitio. Eu había que quedar neste sitio, había que facer a continuación, ir aquí un día, buscar o sitio exacto e gravar un vídeo de aquí foi onde acabou a liga, máis que no outro sitio. Eu case prefiro ir aquí, Se hai que gravar un vídeo, vamos aquí. Non teño nin idea onde é, nin concello, nin provincia, nin nada. Duelo de titáns, exacto, duelo de titáns, Ampefi marcando, Pablo guardando as súas armas. Pablo aí dá a volta a partida. Ollo a isto, ollo que é un duelo. Ampefi quedalle un intento únicamente. Aí foi a cousa. Impresionante que a distancia foi alucinante, sorpaso totalmente, foi un duelo, isto é un duelo, isto é para fazer aquí captura, vamos facer captura aquí desto, porque aí sí foi un pouco o duelo final. E onde era isto? Onde estamos? Bueno, podo ir, non me leva moito tempo ir, a verdade que podo quedar aí, sí, de feito mañá teño que ir, así que pensei que iba a ser un sitio super longe onde estou eu, mira onde é. Así que fantástico final aquí nesta zona, estamos en Corón, por aquí, Vilanova da Arousa, el traballo cerquiña, así que coñezo ben a zona. Resumo do xogo: mellor distancia, Ampefi eliminados, Puskis, Madalevo e os demais. Pablo na última, ¿no? Aquí, 206 metros, moi boa. Moi asustado o final. Vamos darlle os puntos, os 30 puntos aí a Pablo. 1.406 puntos. Os 15 para Ampefi. 1.562.
e os 5 puntos para Taco, non? Que eran de antes. 804. Moi ben, pois así terminamos, así acaba a Liga, acaba aí, acaba nun sitio coñecido tamén para un servidor. Echamos aí. E nada, pois despedirnos desta aventura que foi os 5 meses de Liga, esta idea que surdiu aí no principio do ano, que, bueno, creo que estivo bastante ben. Se facemos unha segunda no segundo semestre. Se a facemos, seguramente será con cambios para facela igual, non? Hai algún remedio para superar agora os xoves en Liga? Pois haberá que buscar outra cousa que facer, non? Haberá que buscar outra cousa que facer. Por lo que sei, na preto da casa, isto cheira, como decía, que decía aí Dindófer. Sobre todo o equipo que está no capital do Estado español. Se parece que estaba todo amañado, ten razón Dindófer. Parece que estaba todo controlado para... bueno, agradece as vosas palabras de ánimo e de agradecemento bueno, de valorades isto e eu, de verdade que o doulle importancia, moi chula iniciativa deste dos participantes, exacto. Os participantes son os que tamén fan que isto sexa así de divertido, de entretido, bueno, foi como un pouco a reunión de amigos a distancia, e aí tamén Taco, eu gocei moito, aprendi moito tamén. Tamén está ben isto de aprender, coñecer lugares que non sabíamos nin que existía, non? Moi ben, pois a clasificación, como era previsible, como xa falamos ao principio, Ampefi acaba con 1.562 puntos, Pablo Rodríguez Vila 1.406. Esos son os dos primeiros, son os que van levar os premios. Taco, terceiro lugar, 804. Despois temos a Dani Condeguez Z con 556, Zeta Opinión 318. E, bueno, aí ata chegaran os 24 en total. A Pefi tamén, grazas a ti, David, por foi moi entretido durante todos estes meses. Bueno, eu alégrome moito de que vos gustara, de que fose que, bueno, que vos animarades a participar e estar aquí, porque senón non teria sentido facer tamén o traballo de preparación, así que moitas grazas a vos. Tamén nos viu a miña amiga polo meu escape dende Grecia. Un saudiño a Dina, pois un saudiño a Dina. Calispera ou Kalinitka, non sei como dirán agora, non? Calispera, Yassas, que tal está, Yassas, Policalá, un país que tamén eu adoro, Grecia. Adoro incluso aprender a falar algunhas palabriñas, pedir as cousas en grego cando vou por ali. Calispera, non? Calispera, exactamente. Kalinitka é cando vas dormir. Nada, o tema dos premios, os premios, a ver, premios, teño por aquí para compartir. Premios. Bueno, teño aquí directamente, facemos así, que estamos como na casa, compartimos. Vale, este é o premio para Ampefi, como dicíamos, había no regulamento, eses libros, caderno, unha bolsa para guardar as cousas dentro, e tamén un vale para Finarrei. Ese é o premio para no primeiro lugar. E para Pablo é o Atlas da Galicia Pequeniña, o caderno, outro caderno, e un vale de 10 euros. Faime falta, como dicíamos no regulamento, que me enviedes cando poidades. Necesito dúas cousas de cada. Necesito un correo onde enviar os libros e as cousas e un correo electrónico para enviar o vale, porque o vale de Finarrei vai a través de correo electrónico. Así que cando poidades, se queredes a través do Twitter, de mensaxe privada, por suposto, lóxicamente, cando poidades enviadesme o lugar onde queredes que vos envíe os premios e un correo electrónico para que vos chegue aí o vale que despois poderedes cansear en Finarrei, na tenda de Finarrei. Non sei se, bueno, supoño que tamén tanto en liña como nas tendas físicas. Así que cando poidades enviadesme eso, así xa eu preparo o envío e queda finiquitada a liga tamén con isto. E pouco máis. Xa digo, verán, que ven agora, verán estes meses para pensar si podemos facer unha segunda versión con modificacións, quizás é mellor abrir o xogo non únicamente a Galicia, senón Galicia e alternar. Estou pensando nesa idea, pero ainda non o teño claro. Poder facer unha semana mapas galegos e outra semana mapas de todo o mundo, para ir abrindo un poquinho a cousa, para non facelo moi monótono. É fenomenal. Se o entregas nunha destas ocasións que viñas por Vigo, pasa por Villa, se sacamos foto para o teu Twitter. Bueno, pois mira, tamén. Ou se pasas por aquí, por Vila García, tamén. Pois tamén é opción. Por min, eu encantado,
en Vilagarcía, por exemplo, no mes de agosto eu vou estar por aquí, así que se pasas por Vilagarcía no mes de agosto, vémonos. E con Pablo tamén vésome con certa frecuencia tamén, así que por min encantado. Preferible podernos ver e facemos aí tamén facemos a desvirtualización. Perfecto, para min, xa digo, Ampefi, estou moi disposto a esa idea, fenomenal, preferible. Eu se paso por Vilagarcía para ir á praia. Bueno, pois se pasas por Vilagarcía tamén avisa, tamén tomamos algo, por tomar algo tamén. Se pasas por aquí, vas á praia, pero entre ir á praia e antes e despois podemos tomar algo. Eu invito. Malo será, non hai presa. Perfecto, Ampefi. Paréceme moi ben. E nada máis, queda así a cousa, parece así como ao final, dicía antes Pablo, que vamos facer a partir de agora os xoves, vos imaginade eu tamén, porque os xoves, preparación de todo isto, que case estou 2 horas antes preparando, se letreiros, que se rótulos, que se mapa, que se non sei que, pois vou notar aquí un baleiro, pero bueno, vaime valer tamén para saber como organizar o semestre seguinte, se digo, se acabamos facendo algo semillante a isto, que quizáis sí, depende tamén de como empecemos en setembro, as nosas enerxías, como cheguemos aí. Iremos vendo, estamos en contacto a través das redes sociais para calquera cousa. O dito, vacacións merecidas, vacacións para todos que podades gozar deste verán que empeza, porque empeza nestes días, a gozar do tempo e dos días que para eso estamos neste mundo, para gozar, para sufrir, xa temos demasiadas cousas. Quedamos aí. Un saúdo, un abrazo moi grande a todos, coidádevos, vémonos quizáis en setembro, iremos vendo se facemos aí unha segunda Liga GeoGuessr. Nada máis, chao. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. Que vayan para o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. Non teñas medo que daxe, que de coiro de cacique. La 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 la. Vigo para Choco Redondela. Para peixe fresco Vigo para Choco Redondela.